casa corremos todos la San Martín. Mi padre, mi madre, mi hermana mayor y yo. Una carrera. Pues algo que corres mucho, que es para hacer deporte. Hai historias que se repiten ano tras ano e que tal vez, o que cambia, son os protagonistas. Non é tan certo en Ourense. Os mesmos nenos que correron nos primeiros anos a San Martiño o seguen a facer na actualidade. Iso sí, vestidos de adultos. E os nenos de entón agora son os seus fillos. Cuando mi papá era pequeño corría las montañas, entonces por eso me gusta tanto. Papá no entrena nada. No. Papá solo corre el día de la San Martín. A San Martiño naceu un xoves 10 de novembro do ano 1977. Pola tardiña, a iso das 8. Congregáronse máis de 200 ourensáns de todas as idades, saindo e chegando da Praza Maior. 40 años. 40. Sí, son muchos años. Es los mismos años que tiene mi padre. Pero era igual la carrera. Sí. Cuando no había el milenio, no. Pasábamos nada más en la vuelta que acababa el milenio. Naqueles anos non era frecuente iso de correr polas rúas, pero os pais da San Martiño tiñan querencia polo atletismo como base dos demais deportes, e ante a falta de pistas para entrenar, fixeron a súa pequena reivindicación. A falta de pistas, atletismo na rúa. Na primeira edición foron 216 atletas nunha carreira nocturna entre semana. No ano 78 pasou o domingo, e Ourense recibiu corredores de toda Galicia, chegando a participar 435 deportistas populares. Para a terceira edición xa tivo a presencia de corredores portugueses de primeiro nivel. Pues como 10 personas o como 13. Rodo, no. Unos 100. Sí, 100, más de 100. Sí, 1000, 10.000. Si no serían casi todos los del col. 10.000. No los pude contar porque son 40.000, no sé. Como ben din Martín e Sofía, ao longo dos anos a participación medrou, e tamén o fixo a cidade e o percorrido.
obxectivo para algúns é gañar, participar e divertirse, xogar ou simplemente facer un test de forma física. O que está claro é que a sociedade mudou. Agora faise moito máis deporte polas rúas das cidades. Pero nós cremos que dende fai moitos anos, en Ourense, xa o tiñamos claro. A San Martiño é de todos. A San Martiño imos todos.